Dende que o Concello de Compostela mandou fechar as vivendas de uso turístico sen licencia, levamos días vendo nos medios entrevistas con propietarios. Persoas tristes, afundidas, desfeitas, sen forzas nin para mirar a cámara sequera. Hoxe imos coñecer a unha delas. Para min foi un pau moi duro. Moi duro porque eu investín 50.000 euros na reforma do piso. Porque o piso é para que vivan os turistas, entendes? Os turistas son persoas, non son estudantes. Agora eu vivo con pánico de que me ocupen. Con pánico, e cando vexo a xente que vive na rúa, eu digolles, mira, ti non sabes que sorte tes. Hai días que pensas en deixalo todo. Deixalo todo e poñerte a traballar. A ver, dura pouco, pero eses 5 minutos son un inferno. A ver, eu xa sei que alugando a familias e estudantes gánanse moitos cartos, pero que eu gañaba cantidades obscenas, entendes?